son Pedro Feijóo e o título do que me gustaría falar é este. Polaroid, o libro co que no ano 1986 Suso de Toro rompería para sempre co camiño que ata ese momento viña marcado polas nosas letras, abrindo unha nova senda pola que moitos transitaríamos despois. Eu pertenzo a esa xeración que apenas 3 ou 4 anos máis tarde, a finais dos 80, comezos dos 90, descubrimos con Suso que existía outra maneira de narrar o mundo, outra maneira de contarnos a nós mesmos dun xeito totalmente moderno, universal, transgresor, pero sobre todo desde o noso país. Como lector primeiro, como autor despois, eu debolle moitísimo a este título, do mesmo xeito que meu traballo a día de hoxe segue a deberlle moitísimo ao seu autor, Suso de Toro.